Ola, eu son Diego e son técnico de desenvolvemento na zona de serigrafía na Asociación Amicos. Tuve un contacto no traballo con xente con discapacidade e foi todo estupendo. Descubres un mundo espectacular e donde tanto os propios chicos usuarios como os compañeiros, coordinación e, a entidade, pois che dá as ferramentas necesarias para pronto poñerte a traballar e pronto familiarizarte co que é o mundo da discapacidade. Temos, tanto traballos externos como traballos internos. Internos, pois, hai moito traballo interno, como as equipacións dos traballadores, dos chicos, e, rotulacións das nosas furgonetas, as habitacións dos chicos, todo o que hai no centro, pois se fai ca axuda da xente con discapacidade. Misetas, gorras, todo o que é o textil, e dependendo un pouco de temporada, pois en verán moita gorra, en inverno incluso paraguas, tazas, bolígrafos, todo o merchandising que se che pode ocurrir, todo o facemos aquí. Cando entregamos un traballo sempre preguntan: necesitas axuda? Digo eu, no, xa teño aquí os meus compis. Entonces baixanse todos contentos a furgo, son moi voluntariosos eles, axudan moito. Baixamos a mercancía, entregámosla e a verdade é que tomamos aí esa toma de contacto entre eu, os chicos e o cliente é moi bonita. Tanto os traballos para fora, pero sobre todo os internos, para min teñen moito valor, porque ao mellor é roupa para os chicos e ves a ilusión cada vez que lle levas algo novo, calquera cousa lle fai ilusión. Temos unha relación espectacular, tanto eles comigo como eu con eles. É moi curioso, porque en moi pouco tempo eles ábrense a ti increíblemente. Entonces, moi pronto che dá esa oportunidade de coñecelos, eles interesanse moito por ti, eles coñécenche a ti. Entonces, pasamos de prácticamente moi pouco tempo a ser uns descoñecidos a ser parte da mesma familia, moi satisfactorio. Un traballo moi agradecido cando chegas a casa, sobre todo os días que ves que axudastes a algunha persoa a superar algún tipo de problema que lle surgeu nese día, e o axudaches e ao final che dás gracias, un abrazo. A verdade que chegas a casa e diste, o meu día xa estuvo ben, xa me ganei o día, non fai falta nada máis.